Ola a todos, decíamos onte que a música tradicional é fantástica para animar o corpo e o espírito. Así que ata aquí viñamos toda a tropa de Alalá, ata Barcia de Mera, ata Casa Retoral para participar nun serán para cantar e bailar con todos os veciños desta zona. Porque aquí no centro da provincia de Pontevedra, alá nos anos 30, 40, 50, organizábanse seráns todas as semanas. Organizábanos as mulleres e competían por ver quen facía o mellor serán. Eso sí, uns anos despois, alá polos anos 60, foron desaparecendo e chegaron a desaparecer absolutamente de todo. 30 anos despois foron recuperados e agora os netos daqueles que organizaban os primeiros seráns e os avós atoparon un lugar común para coñecerse, para cantar e para bailar. Así que aquí nos quedamos e vos tamén deberíades, porque aí serán. En Alalá, xa sabedes, gravamos por toda Galicia e fomos atopando que en algunhas zonas prácticamente desapareceu a música tradicional, pero noutras conservouse unha riqueza musical extraordinaria. Unha das comarcas máis queridas é esta, o interior da provincia de Pontevedra. Aquí gravamos os protagonistas de algúns dos alalás máis valiosos. E hoxe quixemos vir ata esta reitoral de Barcia de Mera, que está moi pretiño de lugares moi queridos por nós, lugares como Seixedos, Toutón, Montariz, Pazos de Borbén, Ponte Caldelas, Laxoso, Río Frío, San Vicente do Oitavén, Aboal, Barro de Arén ou Cerdedo. Viñamos ata aquí para reencontrarnos con todos eles e con todos vos a través deste serán que empeza xa pola mañá. Miraches que será máis xeitoso? Mira a que armamos. Hombre, por favor, isto vai ser, bueno, non marchamos de aquí ni ás 3 ou 5 da mañá. Xa verás, xa verás. Nos queríamos armar un serán, a ver, como os de antes, parecidos de antes. Pero claro, non éramos capaces. Como vamos a ser nós capaces de armar un serán? Necesitábamos axuda. Quen mellor que as mulleres de Toutón? Home, moitas gracias, pero bueno, eu creo que aquí por esta zona, en calquera sitio que vayas, vas topar un bo serán. É certo, porque aquí consérvase moitísima a tradición musical e sigue habendo moito serán. Xeralmente, cada sábado temos serán a rachar, como esta, así, con moito follón. Mira, pero ahora xa non organizan solo as mulleres, ou si, porque antes organizábanos as mulleres. Eu non me quero imaginar as mulleres da hora limpando as cuadras para que os homes veñan a bailar. Bueno, é que antigamente eu cabía. Hoxe, gracias a Dios, pois temos outras cousas, temos carpas, temos centros culturales. Bueno, hai sitios como este, onde está? Estamos en Barcia de Mera, na Retoral de Barcia de Mera. Bueno, xa miraches, un sitio espectacular. Cantos grupos van a estar hoxe aquí, Susana? Eu creo que máis ou menos sobre 10 grupos. E si tal, ainda montamos algún máis así improvisado. Imos ser moi. Que va, muller, isto é festa. Aí serán
Temos que pasalo ben. Pero hai que estar en forma, digo, volver. Bueno, ao final vamos a botar un punto ti máis eu aquí co grupo. Pois entón teremos que botar unha peciña, pero antes imos de viaxe. Tes o taxi listo? Está preparado para marchar rapidísimamente, así que imos. Vou vos levar primeiro a ver os abeleiras de Alxán. Eles están ao ladiño mesmo do castelo de Soutomaior. Ensaian nunha antiga escola que eles mesmos restauraron. O máis peculiar deles é que hai nenos desde 6-7 anos hasta os máis maduros e que saben o que fan, que son os comprendidos entre 60 e 70 anos. Así que vamos alá. Isto é Alxán, e daqui son a maioría dos abeleiras. Non hai nada máis necesario para a música tradicional que se transmita de pais a fillos ou de avós a netos. Non me digades que non dá gusto ver varias xeracións compartir o seu gusto pola festa e pola música. Imos vos presentar algúns para que vexades ata que punto é así. Por exemplo, Luís, que pasou 23 anos traballando en Madrid e que agora está xubilado e rodeado de música por todas partes. O seu fillo fai preciosas arpas e guitarras e ele é feliz tocando pandeiro e cantando cos abeleiras. Eu de neno pequeno, que eu tería uns 10 anos ou así, xa cantaba nun coro con meu pai. E a miña música tradicional nosa gustoume moito, sempre. E agora chegas aquí e integraste nun grupo destes, e, oye, faite vivir, faite estar cos teus e con cousas que añoramos cando estábamos polo mundo adiante. O carón mesmo da casa de Luís está a casa de Fermina e Celso, que son unha das 3 parellas que botaron a andar os abeleiras. Fermina adora as súas camelias, pero o que máis entusiasma este matrimonio é a festa. E para eles non hai festa se non hai música galega. Gustanos a festa, gustanos o folclore. Cando nos xuntamos para cenar e para todo, nós non cantamos outra música que non sea música da nosa terra, música... Sí. A nos encanta, xa parece que nacemos un por outro para a festa. Vou a dedicar unha canción, unhas trofiñas aí á miña muller. Rapaza que vas jogando, que lle botas o cabelo, ai alalelo, ai alalelo. Unha erva que hai no monte, que lle chaman tromentelo, ai alalelo, ai alalalo. Nos imos tocar a Muiñeira do Viso, que a compuxo meu irmán, é moi bonita. Aínda que me lío moito, pero está ensaiada. Estes dous musicazos son Rodrigo e Carlos, de Laxoso. Xa vedes o orgulloso que está o pequeno do seu irmán maior, e non é para menos. Pero este tamboril tamén promete moito. Eles son parte do brillante futuro dos abeleiras. Para min as abeleiras é o paraíso. E todos os viernes é como estar nun concerto. É moi bonito para min. A parte estou cos amigos, e sobre todo escoito música e toco música. Dinche, mira, este día tal hai un serán ou unha festa, vamos tocar aquel lado, pois alá vamos. Unha chea de xente ali cantando, bailando, tocando. Que unha maravilla, a min iso encántame. Si vas por las praterías a rezar una contigo.
que gusto dá vervos, Pois sí, as Sabeleiras, Lalxán, é un grupiño aí que empezamos de 6 e hoxe somos 23. E como é isto de estar cos teus netos no mesmo grupo? É un meu neto, estou contado con eles, porque tocan moi ben, é con verdadeira maravilla. Pero isto de tocar con rapaces tan novos como a Rodrigo, que son sempre uns fedellos a esta edad. Bueno, son... No, Rodrigo... É un home formal. É un home formal. Pois, eu con rapaces estou encantado da vida, porque me gustan os rapaces. Rodrigo, quen son máis fedellos, os maiores ou vos? Os maiores. Sí? Sí. Por que? Que fan? Pois estamos no ensaio, así que nun momento que eles non teñen que tocar, que deixan a gaita porque non fan falta, márchanse por aí. O seu rollo. Que informales. E despois nos seráns que non pasa mellor, os maiores ou vos? Os maiores porque tamén bailan un poquinho e despois xa marchan. E quen liga máis, os maiores ou vos? Os maiores. Esta muiñeira nova, esta nova muiñeira, esta muiñeira nova trouxera eu da ribeira. Esta muiñeira nova trouxera eu da ribeira. Ai, la, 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 la. Cantar notas de bailar, guardalo pa ribeiro. Cantar notas de bailar, guardalo pa ribeiro. Porque non cantar ribeiro, que o da primeiro. Porque non cantar ribeiro, que o da primeiro. Ai, la, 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 la. O motor a 30 mozas e comigo 31. O motor a 30 mozas e comigo 31. Sentadas por toda a vila non queda sin ninguna. Sentadas por toda a vila non queda sin ninguna. Ai, la, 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 la. Toca o pandeiro codelas, que vai bailar as pestanas. Toca o pandeiro codelas, que vai bailar as pestanas. Que venga a vila de Castro de Codelas esfollada. Que venga a vila de Castro de Codelas esfollada. Ai, la, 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 la. Ai, aquel cana no baile, ten un remendo no cu. Ai, aquel cana no baile, ten un remendo no cu. Quencho moto peliqueiro, quencho moto se non tú. Quencho moto peliqueiro, quencho moto se non tú. Ai, la, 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 ai, la, la. Sabemos que hoxe en día non é nada fácil ver os avós, os pais, os netos cantando, bailando e divertíndose xuntos, pero dá gusto velos, ou non? Eles siguen de festa, pero nós continuamos camiño ca nosa guía de luxo con Susana de Toutón. Voltamos a Seixedos, unha parroquia estupenda e fonte da música tradicional. Ali fixestes un alalá maravilloso. Nel participaba a señora Otilia e as súas compañeiras. Unha gran muller. A pena é que xa estea alá arriba no ceo. Seguramente está facendo festa e bailando a ergalla. Bos días. Pódese. Hola, hermosíño. ¿Cómo estás? Tanto tempo. Tanto tiempo. Hola, Otilia. Hola, ¿qué tal? Bienvenidos. Que lembrades con especial emoción daqueles Pois días? quedamos moi contentos do alalá que fixemos. Foi unha cousa que si me lembro, que vamos, foi famosa, pero eu penso que é máis a la de Galicia, Unha cousa que fixastes aí na horta. Vos non vos acordades? Cando fomos a cavar. Ai, a Aña, claro. Sí, a Aña que botamos. A tocarlo logo. Botamos bolai Aña, mociñas no cabeceiro. Botamos bolai Aña, mociñas no
a vida cando ti eras nena? Cando ti eras nena, que estamos falando do ano 20 e poucos. Ai, daquela, bueno, vellámonos a perno sola. Onde vellavades? Íamos ao Során. Xa había serán alá cando ti eras pequena? Tiña 9 anos, 10 anos, pero non vellábamos dentro do Során, vellábamos fora. Ti de quen aprendeches a tocar? Pois, sabe como aprendín? Cando ia cojando, coas vacas. Sí. Unha paneira que tiñamos pequeniña, aprendi a tocar. E a veillar, tamén xentaba unha vara así na veiga, e despois eu veillaba para a vara, eu sola. Que é mellor, invertir o tempo en cantar e divertirse ou en traballar? En todo. Hai que traballar, hai que cantar, hai que veillar e hai que facer todo. Bueno, damolle polas flores a compañeira. Ela deberíase, por ela non, pero por min e polos meus fillos si será demasiado. Deixoume o recuerdo de querela sempre. Sí. Yo piñeiro non vou máis, yo piñeiro non vou máis, que me pica nas areas e os amores moito máis, ai, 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 os amores moito máis, ai, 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 os amores moito máis, hasta o piñeiro da areia, hasta o piñeiro virei, piñeiro para adiante non paso ni pasarei, ai, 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 non paso ni pasarei. Otilia sempre decía, a túa tía, na vida hai que traballar, pero tamén hai que veillar. Veillar, sí. E gustaballe moito beilar, e gustaballe moito cantar. Esas folladas eran un pouco, Otilia, as que marcaban o inicio do serán. Será aí por outubro, novembro... Pois empezaba o serán, sí. Empezaba o serán despois das folladas. As folladas eran setiembre, outubro, final de setiembre, principio de outubro. E bueno, salíase das folladas e cantábase que era unha pasada, no camiño, e despois empezaba o serán. Os seráns que duraban máis ou menos hasta o entroido. Hasta o entroido ou hasta marzo. Hermosinda, noutras zonas, non sei se en Seixedos, botábase o grupo que organizaba 5 pezas seguidas. Sí, a gota, a moiñeira, o valse, a mazurca, o chique-chique que lle puxemos eu e a do Funta da Otilia, e o paso doble. Otilia, e se a un home lle dicías que non querías bailar con el, isto contáronolo tamén por aí, quedabache prohibido bailar en toda a noite? Non, en toda a noite non. Aquelas 5 pezas non podías ir a bailar con nadie. Hasta empezar as outras 5 pezas de novo. Se non che gustaba, non che gustaba. Non, sí, era así. Non che gustaba, pero tiñas que lle bailar. E dicíame Otilia, cando a coñecemos, e cos homes daquela, home, traballaban, pero coidábanse ben, non? Sí, cuidábanse ben, sí. Cuidábanse ben. Pa o home sempre era o mellor, sinceramente, sí. Sabía un bistec pa quen era? Pa o home. Sabía unha sardiña pa quen era? Pa o home. E sabía unha moza guapa pa bailar pa quen era? Ah, tamén. Ben que As guapas, buscaban as guapas. A mellor maneira do mundo de escorrentar o frío, Polo? Bailando unha muiñeira. Aí estamos, dos, e ti que di? O mismo. Quen arrastrou a quen? Polo a dosi ou dosi a Polo? Dosi a Polo. Eu diría que Polo a dosi. Ui, que falta de acuerdo. Bailades fantásticamente. De onde vos ven isto? Gracias. Pois venos das nosas aldeas nativas onde nacemos, que se acostumbraba precisamente os sábados, era a diversión que había, as pandeiradas feitas na casa de unha moza, en fin, o sea que... Vos sodes de Avión? Nós somos originarios de Avión. Pero ahora estades aquí, e aquí será por Serán, sedos? Sí, a zona de Redondela e de por aquí de Barcia de Mera e todo eso ten moito movimento artístico.
Señores, un placer coñecelos, dá gusto vervos bailar. Gracias, é un placer para nós estar aquí compartindo este momento. Aquí, papá Xaquín, Hola. como estamos? Pois ben, No caso dos teus fillos, eu non sei se a música lle viña posta ou lle puxestes ti despois. bueno, a ver, E a verdade que lle vou preguntar despois. un pouco posta, pero nun principio sin obriga. A medida que van pasando os anos, igual estamos presionando un pouquiño, non sei se de máis ou non, pero... Vamos comprobalo. Querido Roy, todo ben? Sí, sí. Estás aquí porque digo que che gusta. Sí. Pasar uns fins de semana, o fútbol non. Bueno. Que che gusta a música tradicional? A ver. Porque me enseñou meu pai. Anxo, ti que dis? A min gusta a música tradicional, xa que me inculcaron de pequeno xa a tocar e xogábamos así na casa sempre a facer de trixadura, que sempre así en riba da cama colocábamos unhas bufandas de faixas e, bueno, sempre vendo de noso pai e todo isto. E ti quen era? Dos de treixadura quen eras? Eu sempre me tocaba Toniño. Pois sempre, meu irmán era eu son papá e eu son Toniño e... Eu dende pequeño iba a clase con Anxo e empeceime a levar con ele e aquí estou agora, gustoume. E isto de vir a un serán, por que che gusta? Porque o paso ben. Bueno, seránse unha ocasión perfecta para encontrarse en todo caso cos avós, cos nenos E a xente, pois tamén disfruta de algo de seu, de algo propio, que non se fai en ningún outro sitio. Entrar nun serán é un paraíso, vaya. Entrar nun serán é un paraíso, xa sabes, todo o que teña relación coa música tradicional, para min é unha verdadeira emoción. Vela aquí un home que vive no ceo. Sí, pois non, pois se pode dicir así. Este serán de Barcia de Mera non é propiamente tradicional, non é exactamente como os de antes. En Alalá xa lle dedicamos un capítulo ao serán tradicional tal e como se facían anos atrás na Ermida, en San Vicente do Oitavén ou en Aboal. Daquela, moitos seráns celebrábanse nas cortes, iso sí, moi limpiñas e preparadas para a festa. E tamén, nalgúns lugares, como en Aboal, os veciños construían a Casa do Serán, un cabanote especial para a ocasión. Pero naqueles tempos, a un serán asistían os veciños da aldea e os da redonda, uns para tocar e outros para bailar, alternándose. Cando se recuperaron os seráns e estes se fixeron multitudinarios, perderon en parte o seu carácter e convertéronse en espazos para festas de música tradicional durante o inverno. Para este serán do Alalá número 211, precisábamos un espazo axeitado e máis grande que unha corte, claro, polo que, aconsellados polos nosos amigos da zona, escollemos un lugar de primeira, a Reitoral de Barcia de Mera, con esta fachada tan especial, inspirada na arquitectura indo-portuguesa de Goa e con motivos pagáns moi rechamantes. Don Rafael, o párroco, tivo a xentileza de acollernos para este serán da Alalá. Gracias por vir hasta aquí, por aceptar esta invitación a vir a Reitoral de San Martiño de Barcia de Mera, que se rematou de construir no ano 1752, en donde pois estamos todo o día de festa, en un momento onde aquí a música popular é a protagonista, e, bueno, pois, onde podemos escoitar os cantos tradicionais desta zona. Don Rafael tivo a amabilidade de prestarnos a Reitoral que está ao lado desta fermosa igrexa de San Martiño de Barcia de Mera, pero a igrexa ten algún problema que o seu párroco quixo contarnos. Esta é a iglesia barroca de San Martiño de Barcia de Mera e onde quero vos mostrar un problema importante que hai no interior. Son as humedades e as fendas que están ameazando pois, a policromía e o traballo que se fixo de recuperación. E volvendo á Reitoral, aquí non funciona nada sen a incansable axuda de Pispote, un home moi activo que organiza todos os anos o campeonato de fútbol lama de Barcia de Mera. Nesta ocasión, entre outras moitas cousas, fixo o pan para este serán. ¡Vamos! ¡Hala, que se me hará ni traballar! Veña, que la veia chuli. Mira, aí tivas todo o tempo, eu vou mandar un trapo. Eu tamén. E continuamos a nosa viaxe por terras de Mondariz para coñecer agora a estas mulleres. Elas son as pandereteiras de Jarjamala, como vedes, armadas para a leira.
Elas son outras das grandes mestras da música tradicional galega. Non hai amante do folclore que non pasara por aquí para aprender algunha xota ou para ver como se tocaba o lejón para botar unha aña. Ahora vamos a botar unha aña do mes de abril. Cando en Jarjamala organizabades un serán, as mulleres anunciabádelo ali nun alto que había fora da casa. E que cantabades? Pois cantábamos Comezaio, comezaio, se o credes comezare. O que primeiren comeza, primeiro ha de acabare. Botábamos 3 ou 4 cancións desas, e pois entonces viñan todos para o serán. Entón xa empezaban a vir os homes? Se viñan homes e mulleres e todos, e vellas e todo. A cuestión era traer un pouco aos homes tamén. Home, claro, iso é o que nos criamos, claro. Ti estuveches nos seráns dos anos 50, por aí? Sí. Ainda estaban moi vivos os seráns daquela, ainda se... Sí. Lealdina, ti estuveches nos seráns, pero xa nos anos 60, que xa empezaba a cousa a non ser igual. Empezaba a andar mal, porque xa non nos deixaban facer os seráns igual que os se facían antes, porque ordenábamos de facer os serán, pero o cura da parroquia non quería o serán. E resulta que cando tal mandaban a Guardia Civil, viñan as forzas vivas, e tiñamos que escapar para o monte ou para onde callaran. Lola, ti por que pensas que se acabaron os seráns? Eu penso que se acabaron a unha pola juventud, que non ali non había provenir da xente ganar. Entonces, claro, non había dinero, entonces a xente iba a traballar, porque eu tamén marchei. A emigración fixo que este lugar do Barro e toda Jarjamala quedaran sen xente para cantar e para ir aos seráns. A piques estivo de perderse toda esta riqueza. Pero ao retornar os de Jarjamala decidiron xuntarse de novo para recuperar a música, para volver a facer a festa como facían antes de marchar da súa aldea. Eu estive fora, pois, 25, 26 anos estive lá en Londres. Había que buscar o pan para comer, e aquí non había. A vida é así. Eses 40 e tantos anos que botei en Francia nunca máis collí na gaita. Nos alá, antes de música, era ganar a vida. Estuve en Alemania 19 anos. Despois marchei a Palma de Mallorca. Antes, bueno, agora é alegre, pero antes eu creo que era máis. Cantábamos, collíamos o ramo dunha esquina a outra, ou metíamos na man os que iban cos bois, entón chantaban no cabeceiro os outros, bueno, pasábamoslo moi ben. Eu tamén tive que emigrar, me fun a Lisboa e despois fun a Suiza tamén. Pero, bueno, desde pequeniña vivin, pois, o que é isto, todas as labranzas, bueno, todo o que foi aquí, os cantares daqui. Sempre me gustou moito e vivino moito, aunque eses anos que estiven fora, pois o recordaba ainda moito máis, con, non sei, con moita suidade, se pode dicir. A verdade, despois, cando me vin, que en definitivo, pois empecé outra vez, pois con esta xente, con estas compañeiras, os veciños, recollendo cousas tamén, facendo de todo. Pois por non perder estas costumes que temos aquí en Gargamala. Hai grupos, Lealdina, como as Leilía, os Majúa, que teñen pezas de Jarjamala. Porque van á recollida a donde a nós moitas veces a gravarnos. Chámannos para que lle gravemos cancións.
E por iso, despois van a recollendo. E vos como vos sentides cando oídes as Leilía cantar unha peza vosa, por exemplo? O moi orgullosas. E coñeces a Jargamala no mundo inteiro. É que se conoce, é que se conoce. Gargamala ten na zona, Gargamala zona ten, Gargamala ten na zona, a de cantar e bailar ben, ai ala, ai ala, ala, ai ala, ai ala, ala. E agora imos pa Mondariz. Ali teñen a Asociación Cultural Castromao. Son sobre uns 30, 40 e a cousa vai crecendo. Fan de todo, tanto bailan, como cantan, como fan festa rachada. Así que vamos velos. Ola, chámome Bruno, pertenzo ao grupo de Castromao e veño camiñando 7 kilómetros para vir a clase de baile. Pero os 7 kilómetros comparado ca clase de baile penso que non son nada. A música tradicional sempre estivo asociada ao traballo na terra, pero hoxe a xente nova ten que buscar outros camiños. Un deles é aprender a tradición nas aulas, e isto é o que fan en Castromao. As mamás cosen no piso de arriba, oense risas no piso de abaixo, onde están ensaiando as pandereteiras, risas que tamén se oen no soto, onde ensaian os gaiteiros por razóns acústicas, os máis sufridos. Pero se volvemos para arriba, xa están os bailaríns, que xa vistes a Bruno, bailan sen despeinarse. E por qué? Porque digamos que os profes contaxian a cada grupo co seu carácter. Escoitade. Que imos decir dos bailaríns? Somos os máis guapos, os máis cachondos de todos. Vale, eu penso que as pandereteiras o que somos son polifacéticas. Chegan, procuran afinar eles solos, fan os seus corrillos. Agora mesmo, mira, hai un alá e outro aquí, non? Que queres unha tamborileira, unha pandereteira? Que queres unha bailarina, unha pandereteira? Que queres unha pandereteira, unha pandereteira? Cas pandereteiras polivalentes iremos logo. De momento comezamos cos de baile, que son máis que os de gaita e os de pandeireta xuntos. Para mí non é un traballo, desde logo. Recoñezo traballar é ir á mina, ir aos asteleiros, pero isto para min é disfrutar. O grupo das rapazas máis pequeniñas, de 12 e 13 anos, pois fan un pouco máis danza coreográfica. Despois temos o grupo tradicional, que é o grupo representativo, que son os rapaces de 20 anos, de 25, e despois xa temos os vellos que os pais de moitos deles. Por lo menos mientras estamos bailando no nos tiramos dos pelos. Y es divertido, divertido. Sí. Mozas, este sábado serán en Mouriscados. Vamos, non? Sí, vamos. Levas o coche tú? Eu levo. Levo eu? Alba é a presidenta de Castromao e a profe das pandereteiras. De teoría van ben, pero de práctica moito mellor. Somos as que máis nos movemos. Porque, sobre todo na época de seráns, a ver, cando hai actuación no verán nos movemos todo o grupo, pero a época de hibernación nos mallámola, chico, porque... Mal non o pasan as pandereteiras, pero xusto no piso de arriba temos as costureiras. Mentras os fillos van ás clases, as nais aproveitan para facer costura e prepararlles os traxes que lucirán nas actuacións. A veces enfadámonos, outras veces, pois, reímos moito. Reímos máis. Sí. Fixemos boas amistades, porque a verdad ahora coñecémonos máis. Claro. Bueno, vamos a tomar café. Bueno, a conta disto, hasta surdiron cenas e todo entre nós. Bueno, unha risa. Os gaiteiros son os máis sufridos. Non necesitan un escenario para ensaiar, senón que lles chega co piso de abaixo, o soto. Non son de falar moito, prefiren que se hai que falar, fale a gaita. E sempre se xuntan, tocan entre eles, axúdanse coas voces, moitas veces a min quítame traballo. Pregúntanlle un compañeiro, oye, tú como haces isto aquí? Casi podemos decir de que o profesor é o de menos. Eu empecé de moi pequeniño a tocar unha flautiña polo monte. Iba coas vacas e tocaba unha flautiña. E cheguei incluso a facer unha gaita cunha vexiga de porco. E nunca salín de aí, nunca fun á escuela, nunca fun a ningún lado. E entón seguín tocando, marchei para Argentina con 13 anos. E coa forza de Dalmiro rematamos este día de clases en Castromao. Pero sabedes que teñen en común os gaiteiros, as costureiras, as pandereteiras e os bailaríns? Pois isto.
Estábamos aquí falando con Alba de que levas 27 anos metido na música. Sí, por lo menos neste grupo. En eses 27 anos, só unha vez a túa avoa Carme te veu tocar unha peza dela. Sí. Me vou tocar moitas veces, pero peza que... Ela me dixo moitas pezas, sí. Que ela me oíra unha das súas unha vez soa. E que che dixo? Me dixo, faltaba un cachiño, e eu, sí, trabuqueime. E con ela aprendeches tamén cantar traballando. Sí. De feito, recordo, ela me dixo que cando era nova, que estaba unha vez nunha eira, e estaba o señorito na ventana a verlle para as pernas. E de repente remangouse para atrás e dixolle, apártate desa ventana que te derrete el calor. Mis ojos no pueden ver derreter tan bella flor. Chico, cerrou de ventana. Seguro que tua abuela estaría feliz aquí neste serán. Sí, ela disfrutaría moitísimo. E aparte, eu en algúns aspectos me parezo moito a ela e claro, cando lle estaba todo o día en plan, bueno, jefa, eu chamaballe jefa, isto como se fai, ou isto como se... Pois ela ensinoume a atar as viñas, ensinoume a podar, entón ela sentíase como un pouco útil hasta certo punto. E cantaba, ela cantaba na cociña, eu sabía se estaba enfadada ou non polo que tarareaba. Se ela, por exemplo, ia tararear Muñeira, e xe lle preguntaba a meus irmáns, que lle fixestes? Porque a Muñeira era que estaba enfadada. Sí, sí, era o ritmo máis... E cando estaba contenta, que cantaba? Algo a xota, ou unha baneada, ou así, era diferente, xa tiña outro aire o que ela cantaba. Por eso levas 27 anos en Castro Mao, profesora de pandeireta, tocas o tamboril e eres presidenta. Sí, eu chamaríalle un pouco coordinadora máis ben. E como se mantén 27 anos? Porque un necesita dun sacrificio tremendo, o sea, todos os sábados, todos os domingos hai serán. Sí, casi todos. Pero digoche unha cousa, Pilar, cando unha cousa gusta, cando unha cousa se leva... Me tiraste un limón, me despese la frente, con patadiñas de amor, morena reluciente. Me volviste a tirar, me despese la cara, con patadiñas de amor, morena resbalada. Vaite de aquí, vaite, vaite, ya te tiñas que haber ido, desde por allá hay un me tiraste
componentes da Asociación Castromao son un exemplo de aprendizaxe diferente dos seus avós. A música tradicional acompañaba as tarefas agrícolas no ciclo do ano. Os traballos adoitaban ser colectivos e tamén así eran os cantos. O traballo facíase menos duro que a música. Pero a mecanización, o abandono do campo e os xéneros musicais que viñeron de fora desprazaron a música tradicional de tal xeito que houve un momento no que estivo a piques de morrer. Iso non foi nunca así en Mondariz, por Barcia de Mera, por esta zona do interior da provincia de Pontevedra. Pero iso sí, como un río que perde o seu curso natural e que ten que buscar outro camiño, a música tivo que buscar novos cauces. Hoxe a música tradicional galega compite polo que se ve con forza con outras alternativas de ocio. É un xeito de pasar o tempo de lecer, de divertirse aprendendo e de compartir o saber e as músicas dos nosos maiores. Os fillos e os netos dos que antes aprendían a música labrando, agora son estudiantes, veterinarios, traballadores da construcción, enxeneiros ou mesmo agricultores modernos. Pode haber un xeito mellor de unir a varias xeracións? A nós non se nos ocorre. Este matrimonio tan ben levado que saca a pasear os seus canciños polo barrio de Mera, moi pretiño de onde temos montado este serán especial, son Tomás e Blanca, dous dos componentes de Volta e Dalle. Un grupo de amigos que, bueno, reunímonos para pasalo ben, para tocar e para... E para recuperar pezas, sobre todo da zona do Condado, e que non se perdan. Levamos 3 anos casados e a verdade é que pasámoslo moi ben tocando xuntos. É unha forma máis de divertirnos, coñecer xente. E é fácil de levar, vamos. A que leva o bombo e a que marca o ritmo. Está clarísimo. Cantar e tocar en familia ou cos amigos é unha das terapias máis efectivas e máis baratas para levantar o ánimo. Outra opción é botarlle unha peciña mentre se pasea a pócima perfecta para curar os males do espírito. Intentamos camiñar eso, uns 10 kilómetros prácticamente a diario. A música tradicional tamén contribúe a iso, a levantarche o ánimo, a alegría. De momento aínda non hai ningún problema que se resista a unha boa dose de música tradicional e unha camiñata pola beira do río. A zona de Mondariz e todos os arredores é unha zona moi rica en cultura e música tradicional. Incluso o traxe que utilizamos tamén é un pouco recollida de todo, o sea, de toda a zona do Condado e por aí. Unha das cousas que chama a atención nestes grupos novos é o altísimo grau de formación que teñen. Son mozos, pero, como decía aquel anuncio, sobradamente preparados. Non se conforman con tocar un instrumento, van a clase de todo, de zanfona, de clarinete ou de saxofón. Aquí en Mondariz temos moita sorte da nosa música e a nosa forma de ser. O que nos deixaron os nosos altergos e creo que é obligado pois seguir transmitindo ya ao resto da humanidade, vamos. Empecé indo a clases de djembe en percusión africana, despois fixe en afrocubana con ritmos latinos, tamén mirei un pouquiño de brasileira, ritmos, claro, latinos todos. Despois, pois nada, decanteime pola música tradicional, tamboril, bombo, pandereta, e xa non puiden parar. É unha herdanza que estamos continuando dos nosos maiores. Está claro que os tempos cambian e a fume de carozos. Por iso non podemos pretender que hoxe en día se entenda a música tradicional no mesmo sentido que hai 50 anos, pero o que sí podemos aspirar é a manter a súa presenza nas nosas vidas. Neste caso é completamente certo iso de que querer é poder.
Se queríamos vir a un serán, coñecer o ambiente dos seráns e coñecer a jet set dos seráns, quen mellor que Luís Caruncho, que non perde ningún... Boa, eso é boa. A música, digamos, na túa vida non estaba de forma natural, pero puxéchela. É unha filosofía, unha religión? Eu creo que é unha filosofía de vida. Si estás afeito a andar así, te gusta e, sobre todo, te pega aquí forte, non? Eu sempre vou pendiente cando vou pola carretera de onde hai festa, verdad que sí? Antes había días do serán. Facíanse os martes, os xoves, os sábados e os domingos. Isto sigue sendo igual ou xa non? De todo, hai de todo, pero máis ben en venres, sábado e domingo. Hai xente que lle apetece os venres e agora hai xente que a mí me parece moi positivo que empeza a facelos o domingo pola tarde, a partir das 5, de 5 en diante, e aí está, sobre todo, que pode ir moito neno, se xuntan pois 3 xeracións ou 4 xuntas. A mí pareceme genial, vaya. Esta é unha das partes bonitas dos seráns da hora, que antes eran, digamos, para a mocidade, e agora mestúranse os mozos que eran daquela, que xa son avós, cos netos. Efectivamente, o bonito dun serán para min é que tú estás vendo a xente que está tocando ou bailando e hai pais, fillos, netos, eso non é difícil, é moi fácil topalo nun serán. Por que os seráns teñen moita forza? Porque ahora mismo hai unha cantidade de escolas, xente como a min, eu vivo de dar clases, e como a min hai outros tantos. E os seráns viñeron a darlle un espazo a toda esa xente para tocar, senón non habería, por desgracia, sigue sin haber espazos suficientes. E hai o triple de grupos que nos 90. O ideal cando un neno pode tocar, unha persona maior que nunca tocou na vida, estuvo esperando jubilarse para tocar a gaita, e ir ao serán. Eso unha ilusión tremenda. Entonces, por eso están tendo forza e son necesarios. Que pedazo de serán fixemos aquí. Moi bonito, moi bonito. Sabes quen está tocando? Están tocando os folieiros. E ti que fas aquí? Bueno, pois vou para lá. Mira! Que cantas tamén, cantas todo o día, a noite tamén, a noite tamén, a noite tamén, o miña fontiña que cantas tamén. Arriba Polieiro, veña Polieiro. Eses bailadores.
Ímonos a Toutón, a miña terriña. Ali é onde naceu o grupo Pedraquetiña, ao cal eu pertenzo. Toutón ten varios barrios, pero nós vamos ir ao de Casco, onde está Marina. Vamos lle dar unha visita e, ademais, a que nos invita un viño. Hola. Quen dixo? Pero eu estaba pensando en algo, agora que cando fixemos aquel programa de Toutón, vos puxemos a traballar a todas. Eu plantei verdura. Plantou verdura, Lola. Sigue plantando. O mellor foi cando unha estaba subindo por unhas escaleiras para arriba. Ata que ata o matoco de palla. E a escaleira como era nova. Moi ben. Por vos. Ai, se poideramos detelo tempo, pero aínda non é posible, andamos aí. Xa van alá 6 anos desde que estivemos aquí en Toutón, gravando un programa precioso sobre os ciclos do ano. Para iso os veciños gustosamente fixéronnos un calendario das labores máis importantes que se facían nas distintas estacións. Fomos recoller as espigas á leira e enseñáronos a facer a matoca. Sí, este piruquiño tan feitiño. Marchamos ao muiño a moelo gran e descubrimos que o pan da casa que dá moito traballiño facelo, sabe a gloria. E entre outras moitas labores, fixemos unha labrada de verdade, igualiña cas de antes, na que xuntamos a todos os veciños e quedou a leira impecable para sementar. Unhas imaxes inesquecibles e un dos alalás que máis nos gustou. Pasado o tempo, parte das pandereteiras de Toutón crearon o grupo Pedraquetiña, que é o nome dun monte que hai na comarca, mentras que outras continuaron tocando co nome de Pandereteiras de Toutón. Anos despois, cada un dos grupos sacou o seu disco, polo que temos a sorte de ter 2 discos e poder escoller. O traballo das pandereteiras de Toutón conserva o estilo propio da tradición da pandeireta na zona tal e como a recibiron, xa que moitas delas son portadoras desa tradición. O disco de Pedraquetiña incorpora instrumentos como a gaita ou o acordeón e responde ao desexo de innovar e evolucionar musicalmente. Para gustos hai cores, así que a recomendación deste programa é mercar os 2 discos e así chegar a conclusións propias. No que si coinciden as pandereteiras de Toutón e as de Pedraquetiña é en botar de menos a un amigo que se nos foi, a Eugenio, un dos mellores bailadores que deu Galicia, un mestre da picardía, da alegría de vivir e do punto vendado. Para min era encantador, era o meu bailador. Cando chegaba ao serán, e miraba que estaban a xente así media parada, estaba soando música e tal, pero nadie bailaba, era o primeiro que me dicía: Susana, vamos a bailar, viña. E xa empezábamos nós, e despois xa viñan outros detrás, xa sacaba aquelas mozas todas. Eu bailaba con todas. Aunque fora unha velliña de 60 ou de 90 anos, ele bailaba. Era moi alegre, moi simpático, moi bo rapaz. Era un galán 100%, porque el gustaba ir aí coa súa planta ben chulo e dicir, aquí estou eu. Fomos a Ortigueira e dormimos alá nun colegio ali no Ortigueira. E de noite metémolo dentro dun saco, arrastámolo por ali. Foi o máximo aquela noite. O Eugenio para mí era especial. Está lá arriba, ele debe estar mirándonos. Acordándonos das cousas todas. Ojalá que neste mundo haxa moitos máis Eugenios, porque era unha persona estupenda. Eu sempre lle dicía, se tu vas diante, espérame lá, que o chegando alá imos botar unha muñeira os 2. Estabas cantando na leira, estaba Eugenio bailando, xa que vimos de falar de Eugenio, e ti estabas cantando a Aña con Angelito. Con Angelito. E Angelito tampouco está xa. Angelito era dos poucos homes que cantaba, porque daquela os homes era máis habitual que fosen bailadores, que cantaran, non? Se vía unha muller que o acompañara
A voz, aquilo era mellor con orquesta. Como aquelo de Cantaraña? Era un dos sitios onde se cantaba na leira? Sí, na leira. Con su mandil nuevo, o pañuelo na cabeza, con roupa, estrenábase na leira. Eu recordo tamén que nos cantastes nas esfolladas. Cantábamos antes de ir para o serán. Facíamos un coro e chamábamos polos mozos a cantar, claro. Os mozos viñan ao serán. E nós, antes que eles chegaran, nós cantábamoslle. Botábamoslle cantigas. Antón eles viñan. Que ben nos pasábamos, Pilar. Aquilo era unha gloria. Cantos mozos chegaban un día de serán a Toutón? Chegaban máis de... Bueno, era unha casa que se enchía. Non tiñan contadura. E casados, viúdos, iban todos. Os casados bailaban tamén, como os solteiros. Apretávante que non había nunha festa en Morbén deixen un plantado. Apretaban? Apretaban, vixiña así, pum. Los homens apretaban? Apertaban, bueno, moito, moito. Apertaban, te parece que traían un foco, ás veces. Que traían un qué? Un foco, sí, un foco no bolsillo. Garganta, miña garganta, garganta, miña de neve. Garganta, miña garganta, garganta, miña de neve. Non vou a perder ninguna garganta que te non leve. Molan máis os seráns de agora ou os de antes? A ver. Agora, porque agora hai outros animación, hai outra ambiente que non había daquela. A ti tamén te gustan máis os de agora? Agora sí, porque antes eran só panderetas e os rapaces eran uns villacos. E Lola foi moita gracia, di que eran uns villacos. Eran. Que che pareceu o dois? A min, bueno, hoxe, madre mía, para min é unha felicidade, te vou a dicir. Lola, como nos vellos tempos, aquí están media comarca de Toutón, de Barcia de Mera. É verdade, conocemos a moita xente. Quen diría que nós que habíamos de conocer a tantos grupos como conocemos. Eles a nós a eles. É unha cousa, eu quería morrer e volver a nacer. A que? Para seguir os seráns e para seguir todo.
Pedra que tiña, que é un grupo de Toutón, pero ensaiados por un home de Barcia de Mera. Hoxe para min foi un día francamente bonito, especial, emocionante e, bueno, moi grande. Na música do Serán só había voz e pandeireta e pandeiro, decían algunhas mulleres desta zona. Sí, voz, pandereta e pandeiro. De vez en cando aparecía algún gaiteiro, pero moi de vez en cando, porque daquela gaiteiro sabía menos. Os traxetos facíanse camiñando, co cual era moi costoso chegar dun lugar a outro, pero aquí en Barcia de Mera teño que resaltar que había 3 seráns na mesma parroquia. Pero cantos días había serán? Non, no mesmo día, entón os mozos iban dun a outro camiñando. O sea, tiñan distintos horarios. Rondando as mozas, sí. E actividade frenética. Sí, bueno, era o que había, eran as discotecas da época, non? Non había outra cousa. E estas mulleres que tal se portan? Bueno, esas mulleres, a verdad que para min son o importante de todo isto, non? Primeiro porque, bueno, son xa... Pero as de Toutón son traviesas, Bueno, as de Toutón son traviesas porque siguen sendo mozas. Siguen sendo mozas con moita pillería, moita picardía. Mira o que vos di! No, pero moi ben, no. El portase ben con vos? Sí, el portase ben. E os seráns, este tipo de reunións, un pouco devolvenvos tamén aquela xuventude magnífica que tivestes nese sentido. Noutros sentidos non era tan boa, pero no de serán, sí. Ahora é coser a cantar, pero daquela íbamos con tamancas, facho, lumieira, de colmo, co candil do gas. Había que limpar a cuadra, había que se non tiñamos cuadra, tiñamos que facer nós unha caseta como podíamos, coberta con colmo, e xestas. E despois nós ali facíamos o serán. É que ben non pasábamos. Ás veces tamén nos axudaba algún rapaz que a mellor quería ligar con nós. Pero tamén eran malos que despois a mellor se non lle facíamos, non lle íbamos a bailar, igual non botaba na casa abaixo. Que atravesados eran. Malísimos.
Aquí en Frades hai outro grupo, o Son do Río. Eles teñen unha variedade no traballo que é demasiado. Un traballa de escaiolista, outro pon postes de alta tensión, a outra enxeneira en paro, como non, outra veterinaria. Pero, ao final, o que os une é o gusto pola música tradicional. Na parroquia de Frades atopamos un grupo de recente formación, o Son do Río, que tomaron o seu nome do murmurio que escoitaban mentres facían os primeiros ensaios. Aquí atopamos un escaiolista, un electricista de alta tensión, unha veterinaria, un axente de seguros ou unha enxeñeira de automoción por desgracia amparo. En este punto xórdenos unha dúbida existencial. Seguirase cantando nestes traballos modernos igual que se facía antigamente nas leiras? Os compañeiros dícenme que é o que desayunas ti, que xa ves cantando pola mañá, ainda nos vimos así medios dormidos, e ti xa ves cantando e xa tal. O chollo hai que vir alegre, hai que vir, non se pode vir amargado. E se estou nun poste, estou traballando, pois teño que estar cantando. Despois xa se vou conducindo así, pois a miña percusión, a miña maneira, repasando e tal. E bueno, se teño un momento libre que estou esperando para cargar ou así, traio a miña flauta para ir practicando un pouco nos tempos libres. A veces sí recordo as cancións e canto un pouquiño no chollo, pero poucas veces. Intento compaxinalo na medida do posible. Cando traballaba en automoción sí cantaba, porque como tiñamos pois parte do traballo de oficina, pois en baixiño, evidente, pero sí. Na empresa dedícolle moitas horas ao traballo e moitas horas ao aprender a tocar o tamboril. Bota a máquina a traballar, e deixa a máquina traballando mentre me vai preparando a goma. Eu incluso collía unha tarteira destas de plástico redondiña e con 2 electrodos iba collendo o tranquillo ao tamboril. Eu como ahora estou na casa, pois bueno, na casa sí canto, pero... Eu sí. Eu aquí non me deixan. Lardo a vencer e alomean... Alfonso, o veterano do grupo, ten a sorte de que, ademais do seu traballo habitual, ten unha afección que lle permite cantar mentras traballa. As súas viñas en Frades son as espectadoras de luxo do seu talento musical. Eu iba de pequeno xa, labrábase con 2 xuntas de bois, meu pai era quen andaba no arado, e nós chamábamos os bois, e iban polas aldeas a labrar pa un lado, a labrar pa outro, despois á hora da merenda facían un ramo con loureiro e tocaban as añas con logóns e pedras, e bailaba a xente no labrado e todo, era bonito, eu xa me recordo moito disso. No Son do Río todo queda en familia. Seguídeme, se podedes. Alfonso é o pai de Lucía. Lucía é a moza de Dani, que a súa vez é o irmán de Verónica. José e Esther son matrimonio. Todos son amigos de Javi, que está casado con Nuria. E Nuria quen é? Nuria é esta muller que toca o bombo no Son do Río. Ademais ten un neno que xa de pequeniño levaba clases de música. Eu considero que desde pequeniños é a mellor edad para aprender. E iso, desarrollan moitos sentidos, a música pois é moi grande. Dicen que no embarazo que se lle debe poñer música, eu escuito música tradicional todos os días, por si acaso non vai a ser que naza e que non lle guste, entonces dame algo. Afortunadamente, ca elevada taxa de natalidade que hai no grupo, está asegurada a transmisión da música tradicional de xeración en xeración. Pero mentres os cativos non dan a nota, o grupo vaise reforzando con novas incorporacións como Javi, o home da nosa guía Susana, que é o último en chegar ao Son do Río. Así que só nos queda unha última recomendación. Grupos de música tradicional de Galicia, medrade e multiplicadevos.
Parriña, que tal se montou? A que pagaba a pena quedar. Como vedes, e polo que nos contan, os Serán xa non son como os de antes. Xa non nos organizan exclusivamente as mulleres, hai máis instrumentos que a pandeireta e os ferriños, xa non se apaga a luz do carburo e cada quen pode bailar con quen lle pete. E poderíamos seguir enumerando diferencias, pero no que non cambiaron foi na diversión, no ben que o pasaban antes e no ben que o pasan hoxe. O noso Serán estivo cheo de música, a dos grupos que nos acompañaron, a dos amigos, formacións distintas que estiveron todo día sen descanso na Reitoral de Barcia de Mera, tocando para a cantidade de bailadores que ali se xuntaron. Pero nada de estar a palo seco, Aí démoslle unha volta. Aquí tivemos comida, boviño e saborosos postres. E por ter tivemos ata pan feito na casa, no forno da Reitoral, coa axuda de Pispote. Nesta zona de Galicia existía unha gran riqueza na música tradicional e polo que vimos hoxe, a transmisión vai estando asegurada. Afortunadamente, o respeto e o amor pola música de raíz respírase e vívese. Para mí a música tradicional é como algo que o levas na vena, como se dice, levo de pura cepa. Para mí iso sempre foi un fervor de sangre. Se me toca unha, pois penso nunha galega. É un ronroneo que levo dentro que non podo evitar parar. Sobre todo un xeito de divertirte. Por furanchos, marchamos ao Serán, vamos onde sea. Se facemos unha comida, pois sempre está a música polo medio. Sempre hai momentos para acordarse dela. Son as cancións que tocaban pois as nosas aboas, os nosos avós. É unha música que me fai vibrar por dentro, me fai sentir vida. A min, se me prohibiran tocar, se me prohibiran cantar, morrería. Cantarelas se acercaron os camiños. Esa bailadora como se ve. Traen dos ventos as saudades do marosa salobre. Do rei señor os cantares traen a frescura das fontes. Traen a frescura das fontes, traen a frescura das fontes. Traen dos ventos as saudades do marosa salobre. Músicas alma traen de foliada, que han forzados a tulusos que da terra sementada, que da terra sementada, que da terra sementada. Teñen os ollos músicas alma traen de foliada. Arriba mujeres das terras e a terra é nosa. Non faltedes pandeireta, bombo, tambor e lejaita. Sodes terra, sodes lingua, sodes bota, non hai alma. Sodes bota, non hai alma, sodes bota, non hai alma. Non faltedes pandeireta, bombo, tambor e lejaita. Bailadora!
Susana é a nosa fada madriña, unha muller de sorriso permanente sempre. Temos que agradecerche muitísimo que nos axudaras. Pasáchelo ben? Bueno, cantaches, bailaches. Se queres que che diga, a calquera sitio que vaya, o paso ben. Porque para pasalo ben non fai falta grandes cousas. Estar en compañía dunha xente maravillosa como a que estuvo hoxe aquí en Barcia de Mera, na Retoral, e con todo o equipo de Alalá, que sodes estupendos. Ai, que riquiña é. Dicíame unha das mulleres que anda sempre contigo, que faríamos nós en Susana? Ela é a que nos empuxa. Ai, non me fagades chorar, que non teño abuela. E un día nun Alalá ti dixéchesme, os maiores necesitan un empuxón. Só non meterdes a primeira, despois a terceira e a cuarta xa van. Pois sí, é verdad. Eu creo que hoxe está demostrado que eles ao principio están tímidos porque parece que non teña aquel arranque dos novos, non? Pero despois de que tú lle das así un empuxonciño, eu creo que o pasan moi ben e nós con eles. E disfrutamos un montón todos. Foi bonito. Cantamos, bailamos, xuntamos mozos e vellos e agora temos que despedir. Cantasme unha copla para despedirnos? Eu cantaba xa, pero como me encanta tanto que a xente maior participe, vou invitar a señora Elena para que ela e nós nos despidamos deste magnífico Alalá. A señora Elena, que é unha das veteranas de Toutón. Señora Elena, por favor. Vamos a la miña xeitosa. Ai, xeitosa eres. Vamos a botar a derradeira para que todo o mundo nos conserve e nos mire así os guapos que somos a xente de Toutón e dos arredores. Ala, veña que vai, miña xeitosa. Vou a dar a despedida, vou a dar a despedida. Ai, que xa me quero marchar. Ha de ser con vos cantando, ha de ser con vos cantando, amigos do Alalá. Amigos do Alalá, elela, elela, ai, Alalá, Alalá. Moitas gracias. Bueno, vémonos, A ver, eu... Home, se nos vemos. Eu xa non sei. Oiches, cando nos cheguemos a dar delas...